Se estás en paro, es lucense e tes menos de 30 anos. A partir de mañá xa poderás solicitar un dos 7 cursos formativos cos que arrinca o Programa Provincial de Emprego Xuvenil Lugo Work. Son preto de 1.600 horas formativas gratuitas que ofreceremos a un total de 105 desempregados lucenses. Estes menores de 30 anos e que estén inscritos no Sistema de Garantía Xuvenil. Este primeiro Plan de Emprego Xuvenil Participativo da provincia foi posto en marcha polo Goberno Provincial e a Escola de Organización Industrial tras captar preto de 2 millóns de euros da Unión Europea. As accións formativas responden ás necesidades laborais do tecido productivo da provincia, segundo a diagnose realizada. La realización de este diagnóstico que ha podido determinar las necesidades concretas que tienen las empresas a la hora de contratar nuevos puestos de trabajo, los perfiles más demandados por las empresas, las competencias que están demandando las empresas. Seguindo estas demandas, os 7 cursos que se ofertan son auxiliar de vendas online e atención ao público, axudante de cociña e servizo de restauración, emprego eficiente e uso de maquinaria para o aproveitamento forestal, aserrado de madeira, auxiliar de xestión informática e internet para PEMES, traballos auxiliares en obras de rehabilitación e construcción ou operario de obra civil. Desenvolveránse en toda a provincia, tendo como sede Lugo, Viveiro, Afonsagrada e Monforte. Tras esta fase de formación, os participantes terán a posibilidade de ser contratados en empresas da provincia durante 6 meses. Para elo, abriremos unha convocatoria pública dirixida o tejido productivo lucense, ofrecéndoles a axuda de 5.000 euros para a contratación dos rapaces que fixaran esta formación. Estes cursos son o comezo do Lugo Work, que continuará con máis formación e axudas no 2017. En xaneiro farase ese lanzamento das primeiras iniciativas en materia de emprendemento, que despois levan tamén asociada pois a posible axuda económica de ata 3.000 euros para dar os primeiros pasos. Os interesados teñen máis información na web do propio Plan de Emprego, tamén chamando o teléfono que aparece en pantalla,